Ola, son Carlos Martínez Carrillo, o alcalde de Vedra, e, bueno, vamos a ver que o que preguntan os ointes de Radio Líder. Cal é o mellor libro que liches? Pois non sei se é o mellor libro que din, pero un libro que pola temática e que me gusta moito e polo personaxe é a Segunda Guerra Mundial de Winston Churchill. Como che gustaría que te lembrasen? Pois como lembraron sempre meu pai, como unha boa persoa. Tes algunha tatuaxe ou piercing? Non. Están facendo todo as miñas fillas, por min. Cal é o teu maior desexo? A día de hoxe teño dúas fillas que lles vaya moi ben na súa vida. Que opinas do feminismo? Bueno, pois que aínda, a pesar dos avances que se produciron, aínda queda moito por avanzar nese tema.